Esta silueta pode que sexa como unha persoa sen fogar. Está aí preto de nós, pero pasa desapercibida. Esta é a esencia da campaña Estou tan preto que non me ves, impulsada por Cáritas Interparroquial de Arousa para conmemorar o Día das Persoas sen fogar, que se celebra o vindeiro domingo, a través de varias siluetas brancas colocadas en diferentes puntos de Vilagarcía, como Rabella, a Praza de Abastos ou o Centro de Saúde. Preténdese chamar a atención sobre a realidade das persoas sen fogar. As siluetas están sendo custodiadas polos 9 residentes que a día de hoxe acolle esta casa de San Cibrán. Teñen colocadas unhas mensaxes en folios en blanco totalmente, non se sabe nin que é de Cáritas nin de calquera outra organización, e as frases que teñen en eses folios son frases aportadas polos participantes e as participantes daqui de San Cibrán. A campaña busca tamén sensibilizar a cidadanía porque o seguinte pode ser ti. Por esta razón, a Casa de San Cibrán organiza este xoves unha xornada de portas abertas. Abrir las puertas es hacer ver, visibilizar que aquí puede estar cualquiera en un momento dado, en una casa como esta, ¿no? Que a veces pensamos que es cierto tipo de gente y no es así. Hoy puede llegar cualquier situación, incluso gente que tuvo su vida muy normalizada algún tiempo, puede llegar a estar en esta casa hoy en día. Nesta casa de acollida conviven arestora 9 persoas, incluída unha familia con nenos. Para conseguir poñer couto a esta realidade, Cáritas reivindica unha renta mínima e un xiro nas políticas de vivenda. Ampliando o parque de alquiler social, impulsando o equipamento público e promocionando o uso de vivendas vacías, regular o mercado de aluguer, crear unha tipoloxía específica de vivenda social para persoas sin hogar, que entendemos teñen que ter unhas características diferentes. Nesta casa de acollida, os residentes traballan con proxectos personalizados na procura da súa inserción na sociedade. Fano diariamente cun firme obxectivo, poder marchar cun emprego ou unha prestación social. De media, soeno conseguir o ano ou os 2 anos de chegar ao fogar de acollida. En España contabilízanse unhas 40.000 persoas vivindo na rúa. Dese total, en Vilagarcía contanse 12 nesta situación, as que ademais hai que sumar aquelas que viven en pisos patera, en coches ou mesmo en vellas autocaravanas.